Menos orzamento, menos recursos, menos profesionais, máis recortes e máis precariedade. Esa é a radiografía que fai o BNG da Sanidade Pública na comarca do Salnés e pola que, segundo din, compre manifestarse o vindeiro domingo. Os nacionalistas aseguran que sobran os exemplos nos concellos da volta que demostran o grave deterioro do sistema. Pro bloque, detrás deste demoledor balance, só se agocha un responsable, o presidente da Xunta. Ningún dos graves problemas desta comarca foron solucionados. Cada día que pasa aumenta a alarma entre os galegos e as galegas, entre os veciños e veciñas da comarca do Salnés, porque o balance destes 11 anos de goberno do Partido Popular realmente é demoledor. Os nacionalistas poñen exemplos concretos nos concellos da comarca da situación que vive a sanidade pública. En Vilagarcía, por exemplo, danse listas de espera de ata 3 semanas na atención primaria. Xa non só temos problema co edificio, senón que algo que é moito máis preocupante a situación de atención do persoal, non da falta de persoal, non se sustitúen os médicos que están de baixa. Sabedes que para a atención primaria están habendo retrasos de ata 3 semanas para unha cita incluso telefónica. Outro dos concellos que nos últimos anos foi vítima dos recortes é o de Cambados. Esta semana pasada que levamos ao pleno a moción que foi aprobada por unanimidade non en contra do deterioro da sanidade pública, pois estábamos falando de retrasos de hasta 21 días, non? Que falaban máis ou menos a mesma problemática que tiñan aquí en Vilagarcía e todas as problemáticas que levamos tendo ali co peche polas tardes. Os nacionalistas advirten tamén da situación que atravesa o ambulatorio do Grove e tamén critican a reforma que se fixo no da illa que consideran un parche. Tamén poñen o foco na tan demandada ambulancia medicalizada pro Salnés que despois de tantos anos chega a comarca a medio gas dotada cun único técnico. A sucesión de deficiencias dinden do BNG non remata aquí, polo que fan un chamamento a participar na manifestación do vindeiro domingo impulsada por SOS Sanidade Pública. Aseguran que estamos a piques de cruzar un punto de non retorno no desmantelamento do sistema.